Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Como todas as tardes estamos cociñando aquí na Televisión de Galicia, hoxe é día 2. Ainda estamos un pouco cansos, non despois do de fin de ano, pero vimos aquí para disfrutar, para recuperarnos e para cociñar moitísimas receitas que nos mandades sempre ao noso Instagram, @avoltascoprato, e estedes todas penduradas. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa, da xente que está na casa, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen os de hoxe, que pasen, por favor, Xulio e Gerson Iglesias. Un aplauso para eles. Moi boas, que pasa? Que tal? Bueno. Feliz ano aos dous, feliz ano a Gerson, que é o convidado que temos hoxe aquí connosco, Gerson Iglesias, do Oca Vila de Allariz. Correcto. Un complexo fantástico. Que coñeces ben. Que coñezo ben, cun cociñeiro, digamos que tamén bastante fantástico. Claro que sí, que Tamén bastante fantástico. Sí. Bueno, que tal, como estás? Pois estou estupendamente. Bueno, feliz ano a todos e a todas, a vos e nas casiñas. Pois estou estupendamente aquí con gañas de pasar un bo rato e cociñar. Moi ben, o noso queridísimo, ilustrísimo, inigualable Xulio 2023 Mato. Xulio 2023, Mato. mira, pues mola, sí. Moi ben, moi contento, sí. Que tal fin de ano? Ben, en familia, moi tranquiliño. Que dixo, se tienes tranquilo non tens nada. Sí, de verdad, De verdad? De verdad, sorprendentemente. O sea, sorprendentemente. Bueno, estaba recuperándome do trancazo que tive. Do trancazo, de estar mal e tal. Pero, ben, moi ben. Claro, o sea, que achicaches... Con amigos e familia. Achicaches porque estabas canso. Achiquei porque teño unha edad. Vale. Pois, señoras e señores, todo o mundo ten que recuperarse. E para recuperarnos, temos unha receita maravillosa que nos trouxo Margarita de Abegonda. Como xa estamos no inverno, moitas veces apetecenos potaje de legumbres e vou comentar un pouquiño como costumbro facer. Poño unha cazola con un hueso de xamón. Añado os garbanzos, cando iso este cocendo como unha hora, añadimos as fabas. E, por outra parte, xa collemos unha cebola, 4 dentes de allo. Cando a cebola espeza a estar dorada, pois xa añadimos o pimentón, retirámola do lume, añadímola, removemos, e deixamos que se siga cocendo 10 minutos máis, miramos o punto de sal e espero que vos guste e que vos animedes a facela. Home, claro, como non nos vai gustar. O sea, potaxe de legumes para o día 2. Tamén era necesario o día 1, pero nós vámoslo facer o día 2, non? A ver, Gerson Iglesias. Presente. Que nos proposte? Que podemos facer cos legumes que ela propoñeu? Bueno, que farías ti para recuperarte despois do 31? Bueno, pois creo que este é un prato super reconstituinte que para sentar aí xa a barriga para depois xa continuar o ano creo que vai de maravilla. Vale. Así que nada, eu trouxen a fava. A fava. Espera, está dicindo a fava, porque eu sei como é Gerson, e para ele esa fava é a única fava. A fava de todas as favas, a fava máis grande do mundo, entendes? Non hai outra fava como esa. Por que é tan boa esa fava? Iso porque, bueno, primeiro porque está na miña provincia, está ali en A Veiga, é a fava loba. E mira, só vedes, este é a fava en seco, este é a fava unha vez remollada. Duplica ou triplica... Duplica ou triplica o tamaño. Agora van a ver a xente que está na casa, que xa o estaba vendo aí nas imaxes, o sea que vai ser como un potaxe, non? De fava. Unha potaxiña de fava loba e xitaque de Tribes que cultiva ali Ángeles en Tribes, e temos seca e temos a fresca tamén. Coa seca vai darles un poquinho de saborciño ao caldo e a fresca para darlle unha textura. O sea, cogumelos galegos, tes moita verdura galega, fava galega, todo do país, 100%. Todo Ourensán, casi do macizo central todo. Casi do macizo central, todo. Xulio, que nos vai traer? Pois eu traio o garbanzo de bote. O garabanzo de bote. O garabanzo de bote. Mira, ves, pero fixademos que é garabanzos de bote, O bo deste é que o podes encontrar no súper. Está no súper, está cociñado. Vale. Entón, simplemente que non temos tempo, pois estes días que levantaste de resaca o día 1, sí. E non puxen outros garbanzos a remollo, nada que fago. Bueno, pois este xa os terías, entón eu vou facer un potaxe moi lixeiriño de chocos e grelos. Tamén moitísimo. Bueno, afogades en país hoxe. Por eso, entón, pero vamos a utilizar o garabanzo de... Grelos con chocos, eso é como un mar e terra. É un mare, sí. Un mar e terra. Mareleira. Un mareleira. Bueno, pois chegou o momento de cociñar. Na voltas co prato, veña. Ti para o teu, eu contigo. Ala, vas dar a volta? Espera. Vine, fíxate. Dalle. E prepararse para a batalla... Ese é cante pós serio, non? Ese é cante pós serio. Ahora sí. É cante pós serio. Cuidado aí. Non lle mintamos á xente da casa que eu padezo do mismo que Gerson, o sea, para que non se che vexa a pista de aterrizaxe. Porque dá moito brillo nas cámaras, entón... Cuidado. Sabes como dicía meu pai?
Esta é unha placa solar que alimenta a máquina da miña vida. Canta enerxía dá. Canta enerxía Nos dá, de vitamina D non temos problema, ves? Bueno, o sea que o primeiro entendo Poñemos que as é cocer faviñas as a fabas. cocer. As fabas póñense con agua fría. Queres que che encenda? Veña, vai dando aí a tope. A canto? Ao 9. Ao 9, vale. E canto tempo tiveches a remollar fabas? Porque entendo que tiveron que estar... Son grandes, entón están 24 horas aproximadamente, vale? Perfecto. Pois eso. Vale. Entón, o primeiro e máis importante para a xente da casa, obviamente, o remollo das fabas. Se non as temos... Se non as temos en conserva ou en bote, que ti prefires así, non? Efectivamente. Prefires así, ao natural. a remollo. 24 horas e despois a pota, a cocer. Veña. Vale, pues estamos metendo aí unha media cebola. Vamos a meter un par de cenouras. Vale. Un allo porro. Vale. Todo isto é para ir bonas cocer, digamos, en branco, ao natural. Ajá. Como se fora o caldo, non? Efectivamente. E despois, bueno, faremos o guixiño aparte, xa o veremos despois. Vale. Un loureiro que non pode faltar. Aquí vou facer unha homenaxe a Begoña. Por qué? Porque non me gusta. Ah, vai dizer un paro. Como o que fixera la copavo, ves? Pumba! Díxome Begoña, a ver se me terminas de romper a mesa. A mesa. No, é que esa mesa está marcada xa de por vida, Non xa miña nai, como a puxe a vivir. Entón, botas un dente de allo, cebola, allo porro, cenoura e as fabas. Exactamente. E a darlle caña, a darlle candela. Exactamente. Bueno, pois a xente da casa xa sabe o que ten que facer, chamar ao Voltas co Prato, vale? Porque estamos cociñando en directo, como todas as tardes, 664-483-419, o teléfono do Voltas co Prato. Podedes comentar como facedes vos os potaxes, se facedes ou non facedes, ou sodes máis de carne, de peixe, non. De culler tamén somos aquí no Voltas co Prato. E recordade que como todas as tardes repartimos 50 euros dunha vez e 50 de outro. Chamade ao Voltas co Prato. Vamos con Xulio Mato. Veña, deixo-te aquí. Ata agora. Hola, Xulio. Hola. Que tal? Moi ben. Pois mira, eu estou picadiño o choco. Vale, por qué? Porque como dixemos que é unha receta para facer cando non temos tempo, canto máis pequeniño piquemos, antes se nos vai facer. Vale. Entón aí teño un poquinho de allo dourando e voulle botar xa este choco, que é medio choco, pero bueno, para isto cheganos. Que che sobra medio choco? Compras un bote de garbanzos e... No, pero era ao revés. Que tes un bote de garbanzos? Unha mata de grelos tamén. É unha mata de grelos. No, grelos con 4 ou 5 folliñas é para darlle un toque... Xa está. Para darlle un toquiño... Xa está, entón o importante é potaxe de grelos e choco, Eso é. Entón, e garbanzos. E garbanzos. E aí o que teño é unha ceboliña que estou pochando tamén, que xa despois vou na triturar para que me faga un poquinho de espesante. Vale. Vale? Entón, o choco xa o temos. E agora vamos a botar un poquinho de cebola, un pimento vermello, un allo porro, un pimento verde e un tomate. Vale. Oiche, ti por que crees que gusta tanto as potaxes? Por que gustan tanto? Pois porque eu penso que nos recordan as abuelas, a cociña da casa. A cociña da casa, non? Eu penso que sí. Eu polo menos relaciono moito con eso. Pode ser, pode ser, pero en realidad tamén é moi saboroso, non? Claro, moi saboroso. Moi nutritivo, moi restituinte, como dicía Gerson. Eu non sei nas outras casas, pero na miña casa cando había potaxe era plato único. Sí, claro. Non é como... Home, é que xa con eso... Sí, por eso que... Sí. Entón, pois é contundente, ten proteína, ten vitamina, ten todo. Ten todo o que ten que ter. Todo o que ten que ter un Todo o plato. que ten que ter. Bueno, pois chegou o momento de chamar a nosa convidada do día de hoxe. Vamos chamar, que pase, por favor, Margarita da Begondo. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Margarita. Boas tardes. Arrímate cara adiante. Sí. Antes de nada, Margarita, que eu eles non lle dixen, pero por que eles non son os importantes? Aquí importante eres ti. Feliz ano. Gracias, igualmente. Que tal a entrada? Ben, Sí? ben, sí. Ca familia ben? Ben. Ceastes ben? Ca comida. Ca comida? Sí. Bueno, pois, todo maravilloso. Creo que ao mellor non tiñades potaxe, non? En fin de ano. Bueno, pois non. Non tiñas pero que tamén entraría. estaría ben. Sí. Ti propoñes unha receita de potaxe con legumes, pero eles están facendo así un pouco unha variación. Vamos ver o que está facendo Xulio. Mira, porque vai facer choco con garabanzos. Eu teño aquí o choco, un media ceboliña e un poquinho de allo porro tamén. E por este lado estou pochando outra cebola que vou utilizar despois para espesar. Vale? Ahora vou botar un poquinho de pimento vermello, un poquinho de pimento verde para completar o sofrito e despois vou terminar todo con un tomatiño. Despois xa saltearei os garbanzos, que son de bote neste caso. Bueno, van para... Además, Xulio ten unha particularidade que é que lle gusta moito utilizar as legumes de bote, verdad, Xulio? Sempre falas moi ben, as conservas, falas moi ben delas, sempre. A mí pareceme que dentro das conservas, aparte dos
dos pescados que temos, que son os mexilóns, as xouvas en Galicia e todo. A min as de verdura, non sei se é porque botei moito tempo en Navarra e coñecín produtores moi bons. Claro. Pareceme un plato excelente, sanísimo E que se conserva moi ben, non? E que temos todo o ano pratos que en realidad son de temporada. Sí, sí. E gracias ás conservas témolos todo o ano. Bueno, pois xa sabedes, os da casa, aproveitade, comprade conservas, consumide conservas porque realmente son moi beneficiosas e están igual de ricas casi que se cociñaras ao natural. Pero, se o cociñas ao natural, podes ir donde Gerson Iglesias. Vente, mira, porque Gerson colleu... Hola. Gerson colleu a fava da súa zona. Mira que fabas, Grandes, sí. Puerro. Ves? enormes. Hola, Eso que damos un toqueciño así con as verduriñas para eu cozas primeiro en branco aparte, depois fago un guisiño aparte, e depois xunto todo. Faz a parte como o sofrito, non? Así o guiso. Vale. E digo eu, esta fava é da túa zona, non? Esta de Concello da Veiga. Da Veiga, na Veiga. Exactamente. A ti a fava máis bonita, máis importante, máis saborosa de Galicia é da Veiga ou é outra? Ou dache igual? A ver, eu normalmente non a utilizo así tan grande. Non, é que está enorme, Nesta zona, Son de ración, a mellor na casi. nosa zona non é así tan grande, pero bueno, está rica tamén. Sabes que hai máis de 50 variedades de favas en Galicia? Pois fíjate, xa... Pero escoita, Son non lle digas a moitas. Gerson que esta non é a mellor, Bueno, xa, claro, Non lle digas que non é a sí, mellor sí, que lle sí, parece sí. mal. O que é enorme, Gerson? Ten pinta de ser moi cremosa por dentro, non? Si ten a pel, digamos, que un poño máis firme que outras variedades, pero depois dentro unha cremosidade, unha explosión así na boca que... Pasa un pouco tamén a de Lourenzá, non? Que cando cociñes é moi cremosa tamén así por dentro, vale. Gústame, pero vale a cociñar con moito cogumelo, con shiitake, non? Que máis? Exactamente, shiitake, de tribes. Bueno, básico, eu gústame sempre facer un rostriño de cebola, con allo, e moi ben pochada, vale? Boto unha fiña de loureiro tamén, que é así como... Toqueciño como se fora unha mariñeira ou algo así. Sí. Eso, pocho moita cebola, e depois vou engadir shiitake seco, que lle vai dar moito sabor, e o shiitake fresco, que lle vai dar, pois, eso, textura, e atopas aí os tropezonciños, un caldiño vegetal tamén, que tamén rico, tamén feito co shiitakes. Está un caldiño preparado. Non necesitamos máis para ter un platazo así rico. Voulle facer a pregunta de rigor á nosa convidada de hoxe, Margarita. A ver, ti eres de cogumelos? Bueno, de cogumelos, bueno, non moito, Ui! Ata hoxe. Ata hoxe, di Gerson, ata hoxe. Claro. Ao mellor, o sea, ao mellor gustanche, pero ao mellor eres máis de grelos e choco. Pois igual. Igual quere decir que sí, que lle gusta máis o grelo e o choco, bueno. Pero bueno, tamén pode, verdad? Tamén pode ser, haber claro. cambios. Bueno, parece que empeza mellor Xulio, polo menos así con os teus gustos previos. É raro, eh? É raro neste programa. É raro. Margarita, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Margarita de Abegondo, que está hoxe con nós, con unha voltas co prato, maravillosa. Ai, maravillosa. Xulio, ti crees que a xente pasou boa entrada no 2023? Home, espero que sí. Ti crees que sí? Espero. Esperas. Espero que sí. Vamos falar con Milagros de Monterroso sobre que nos conta. Hola, Milagros, boa tarde. Hola. Que tal, como estás? Bien. A ver, contanos, Milagros, como foi a túa entrada no 2023? Ben. Ben? Sí? Ben. Comistes Sí. moito, cenastes moito na casa? No, a ver. No, estábamos 12. Estabades 12? Sí. Pois é moita xente, 12, non? Ai. bastante. Xa temos ido máis. Home, xa, pero 12 non está mal. É menos, No, seguro. no. É menos seguro que tamén, de algunha vez, porque... Mima, Sí. oiches, que che parece a potaxe que está facendo o Xulio? Porque mira que por este lado está facendo o choco, vai levar grelos, é unha cousa así un pouco especial, mar e terra. Sí, no, pareceme ben, va. Sí. No, grelo de feito, E se eres lle de vou choco botando. ou non? Estará ben, sí. Sí? Sí. Ah, sí. Pouco convencida a min, Ela é máis de monte como a mí. Vinte pouco convencida. Ao mellor eres máis de cogumelos. No. No. Gerson, Escoita, menos mal que non viñeches hoxe ao programa, Milagros? Porque se ves hoxe, ao mellor non comes nada aquí. Sí. Bueno, Milagros, Sí. sabes que podemos facer? Un día traeste unha receita, algo que che guste, e así xa probas algo rico e saboroso aquí no Voltas co Prato. Sí. Cando queiras aquí agardámoste, vale? Vale. Veña, felices Nada, festas, hasta logo, e que se porten ben os igualmente. reis, que se porten ben os reis.
Eso. Adiós, chao. Ala, Chao, chao, chao. Chao. Bueno, Xulio, contame que estás por aí na cotiña. Bueno, teño, como xa sabes, teño a verdura e o allo porro, os pementos, a cebola, o allo e o choco. Entón, agora botelle o tomate, que xa tiña picado tamén, e o grelo. Vale. O grelo corteino así como en tiriñas, ves? Para que se faga tamén antes ou non? No, como vai todo picadiño para que sea máis cómodo para comer e que en cada bocado topes un poquinho De todo. un poquinho de Un todo. mix, claro. Claro, porque senón se facemos Sí, porque senón o grelo enredase todo. E desa forma tamén isto podemos estirar máis para máis xente. Ah, vale. Podemos estirar para máis xente porque se de repente entran dous pola porta, entras ti, por exemplo, pola porta sin avisar. Xa, sí, Pois en vez podría pasar. de un bote de garbanzos, pois boto dous, pero como teño isto moi picadiño, pois podo estiralo para Sí, o sea que trampeas, non? Trampeamos un pouco, Trampeas eso. un pouquiño. eso, Canto tempo ahora necesitas de cocción destas Nada, no, cousas? ahora que se vai apochando, o que nos vai mandar vai ser o choco. Vale. Vale, que de momento ainda está algo tesiño, pero non me importa que quede un poquinho ao dente tampouco, Vale. Cando o choco este máis brandiño, este máis feito... Cando choco e o tomate, que foi o último que entrou, despois o grelo vai se nos acabar de facer co espesante que temos e todo, o sea que... Pero mira que rápido é, o sofrito xa o temos, mira que colorido. Moi ben. Moi ben. A ver se ganamos as setas. Por fixade, os garabanzos en conservo por un lado, con choco e grelos, e polo outro, Gerson Iglesias anda, carfabas... Aí seguimos, aí seguimos. Cos cogumelos, cos shiitake, a ver, como vas? As fabas xa van fervendo, vou botar un puñadiño aquí de shiitakes deshidratados Porque para que... estes están... Bueno, fixadevos a diferenza, a xente da casa, fixadevos a diferenza entre unha deshidratada, que isto non pesa nada, está duro, fixadevos na casa, e isto é normal, Esta, tal como tal sacas como do mundo. cortan. Isto, bueno, isto, digamos que se sementa en troncos de carballos e méteselle como unhas sementes, digamos, de shiitake e medran aí nas... Xa sabemos que ve un día aquí a Anxo Trigo. Xa vi que había por aí os tronquiños, pero bueno. Sí, pero moi guai. Este é o soflito que estás facendo, non? O Exactamente, rostrido que aquí. arretende maravilla, Sí, o que pimentón dalle un toqueciño Maravilla. loureiro, ahora imos botar un poquinho de viño. É que lle botaches pimentón, non? Por eso esa cor é cheira así afumado. Sí. E eso, ahora un poquinho de viño. Digamos que isto é algo parecido a unha mariñeira, pero nós despois, en vez de botarlle por as ameixas, imos botar o cogomelo. Perfecto. Que se guise aí. Entón, entendo que precisas tempo. Isto levalle un ratiño aí Un cachillo, pochando, sí. traballando. Pois, mentres tanto, voulle contar cousiñas a Galicia. Mentres ti traballas, e Xulio tamén vamos contar cousas, porque os legumes, por se hai algún despistado ou algunha despistada, son os froitos ou sementes que se desenvolven no interior dunha baíña. Falamos de fabas, garabanzos ou lentellas. Hai máis, pero estes son os que nos gustan por estes lares. Conservalos secos é moi sinxelo e teñen gran importancia na nosa dieta. Será por iso que xa se cultivaban hai máis de 8.000 anos. Foron das primeiras plantas que entraron nas nosas hortas. Manda truco, tamén. Aquí en Galicia danse as fabas estupendamente e temos hábito de cultivalas e secalas. Dos garabanzos non podo dicir o mesmo. Hai quen bota algúns no rego das patacas ou entre as patacas, sobre todo na provincia de Ourense, pero realmente é algo anecdótico. Iso sí, no asunto de comelos estamos de acordo. As potaxes, pratos de culler, callos ou fabadas son un exitazo. Quentan o corpo e admiten carnes, verduras ou mariscos ao gusto. E sempre queremos repetir. Sobre todo, como dicimos hoxe, se estás despois de sair, dar unha voltiña tal, axuda moito. Reconstitúe, Xulio. Verdad? Sí. Como a sopa, a señora sopa. Como era a señora sopa? No, a sopa hai que tratarla dos té. A sopa hai que tratar de vostede. Pois a potaxe tamén. A potaxe tamén. Vale. Os pratos que veñen das aboas a todos. A todos. A todos. De vostede, non? De vostede. Vostede. Ou dos té. E hai que facer reverencia. Sí. Quer dicir, Claro, cando se entra na cociña, saludas a todo o mundo, saludas á pota, A ver. e despois entras. Boa tarde, non. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Nós vamos por aí saudando así. Eso. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Bueno, mira, aquí Vale, botelle un pouquiño de cúrcuma, Sí que cheira a que cúrcuma. sí, que cada vez que a min sorpréndeme, porque eu de vez en cando dou algún cursiño polas parroquias de conservas e así. Fundamentalmente as asistentes son señoras maiores. Sí. E cada vez nas casas sustituyen máis a cúrcuma polo colorante toda a vida. O polo azafrán. Que utilizan a cúrcuma en vez do colorante. Eso é, Quer dicir, vale. utilizan a cúrcuma, que Vale. é algo exótico, pero polo menos é natural. Ajá. O que non ten azafrán de man, tira da cúrcuma para... E ti que dis que é mellor, que é máis natural, máis beneficioso. É máis non? beneficiosa que un colorante artificial, e está na liña, xoga na mesma liga co azafrán.
A mesma liga. Claro, son os dous naturais. A liga de que? A liga das especias. A liga das especies extraordinarias. Claro. Mira, entón, eu botei un poquinho de cúrcuma, que lle va a dar un toque tamén así exótico de sabor e de aroma, unha culler. Nada que lle botes xa invade, non? Botelle media, o sea, unha punta dunha culler de postre, E agora aquí teño xa isto, o sofrito que tiña de cebola, que lle botei un poquinho de auga e un poquinho de tomate frito, sin máis. Vale. Isto, despois, unha vez que este blanda de todo xa a cebola, aquí onde lle falta un pouquiño, vámoslo triturar e vámoslo engadir aquí e deixar que coza. Perfecto. Vale, pois deixote aquí cociñando, vamos con Gerson Iglesias. Que pasa? Como estás? Pois moi ben, tío. Podo che dicir un detalle así con respecto aos legumes de bote? Sí? Que queres dicir? Sí. Os legumes dentro do bote veñen cun líquido, non? Ajá. De onde se conserva. Pois ese líquido, se escorregas ben, Sí. ese líquido é un emulsionante, usa a mesma función, vale para montar como unha clara de ovo, por exemplo. E dallo cunha varilla, un poquinho de sal, azúcar, e podes facer un merengue. Podes usalo como base para facer mayonesas sen usar ovo. En serio? É dicir, botas ese líquido e aceite e fas unha mayonesa, vale para un montón de cousas. A ver, tes que ver que xa unha conserva que non teña moitos aditivos nin cousas. Claro, esas son as conservas que falo eu, as conservas naturais. As conservas naturais, do que estábamos falando hoxe no programa. Exactamente. Pois eu creo que chegou o momento de repartir 50 euros. Mira, trae. No, a ti no. A ti no. Neste caso, alguén que está na casa. A ver, vamos coa pregunta. Veña. Quen cociña hoxe potaxe con cogumelos? Al Gerson, creo que me dixera. Sí. Vamos repetir por si acaso a xente da casa. 664-483419. O teu nome é? O nome é Gerson, non Gerson. Gerson, con G. Se é Gerson, se di Gerson, xa non vale, con G. Co G, como a G de todos, como a galega. Gerson. Aí estamos. Vale. Quen cociña hoxe potaxe con cogumelos? Gerson. Gerson. Xa está, chamade, 50 euros en xogo, na voltas co prato. Como van as faviñas? Coceron? Fixemos máxa televisiva Vale, tamén? faviñas, hubo que facer un poquinho de máxa, porque estas fabas podes levar unha hora e media ou 2 horas. Vale. Entón, unha vez que as deixas 2 horiñas, quedan máis ou menos así. Exactamente, Como que están unha aquí. faviña, pois, coa pel, digamos, firme, que aguante ben toda a cremiña que leva dentro. Bueno, probas unha, sacas unha e se proba Porque cal pode ser, o sea, como sabemos cando unha fava está no punto? Podeste pasar, pode pelar ou non? Home, se te pasas moito, si poden abrirse, separarse o de dentro da pel. Vale, entón, pois, bueno, cando ves que están enteiriñas ou que algunhas empeza xa a querer abrir, pois dis, aquí xa está. Aquí xa está. O mellor é probar. Próbala, xa está. Efectivamente. Se trisca no dente, pois non vale. Hai que deixalo un poquinho máis. E podo probar, ou ainda non está? Eu creo que sí. Sí? Toma, A ver. vaya aí. Primeira probada do ano, Primeira proba. A ver se 2000... Non me fagades isto. É para que enfríe, para darlle tempo a enfriar. De verdad, para que refríe. A ver quen é. Alejandro de Betanzos, boa tarde. Que tal? Boa tarde. Que tal, como estás? Estou de maravilla. No, eu estaba ben hasta que chamaches ti. Porque iba... Sorbe. Toma, ten cuidado non queimar. No, non te preocupes. Primeiro fago xa preguntas e tamén a refría a fava. A fava. Que tal, como estás? De maravilla. Ben, que tal a entrada no ano? Ben. Sí, ca familia todo ben? Comistes ben? Cenastes Todos ben. Que gusto. Oiches, apeteceche potaxe? Quer dicir, estás neses días do ano que dis, entraba unha hora. Bueno, estes días tamén que Ya. comimos demasiado, non sei. Estes días, pero despois de fin de ano, ao mellor, entreche pa curar ben o estómago, mala cabeza. Un pouquiño caldo, un pouquiño caldo. Un pouquiño caldo. Bueno, Alejandro, veña, por 50 euros. Quen cociña hoxe potaxe con cogumelos? Gerson. Moi ben! Aí está, vamos. Os primeiros 50 euros do ano. Que van para Alejandro de Betanzos. Se apagaras un viño. Oiches, Alejandro, tes que vir un día ao programa e aproveitas e traes unha tortilla. Vide vos aquí a Betanzos con unha tortilla, que xa sabedes, Vale. Pois entón vamos nós un día, vale? Veña. Veña, un bico enorme, parabéns e feliz ano. Chao. Igualmente, venga. Chao. A ver, vamos alá. Ahora podo, deixadesme ahora probar, sí, podo. Se os parece ben, vamos alá. Se non vas a dar igual. A cremiña por dentro, non? Ese é a fava. Desfaise. Está a pel duriña, pero unha vez que rompe a pel, crema todo, sí. Entón, que lle falta aquí? Porque
O sofrito é maravilloso, o sea, o... Vale, agora metinlle, xa pochei un poquinho as setas, os shiitakes tanto secos como os frescos. Ajá. Boteille un poquinho de caldo vegetal, vale? Vale. E agora este guiso rico, vou ir engadindo as fabas xa cociñadas e coas verduriñas que quedan aquí das fabas, vou nas triturar para darlle un poquinho de textura. Entón, as fabas valas collendo con coador ou vas máis metendo así o... Co coador, si teño aquí un coadorciño e vou nas ir rescatando por aí. Vale, pois vai dando caña que temos que darlle pasos da hora galega, Imos aló. Veña. Vamos con Xulio. Xulio está aquí cos seus garabanzos en conserva, o home defensor da conserva. Vale. Mira. Que é iso? Isto é... O todo... Isto é o tomate, a ceboliña, un poquinho de aceite e auga do grifo. Auga do grifo? Non... No, a ver, hai moita xente na casa que ten fonte en Galicia, vale? Bueno, se tamén tedes vale. fonte ou pozo, mellor tirade da fonte ou do pozo. Pero do grifo tamén vale, e da traída tamén vale. Da traída vale. Esta é da traída. Esta é da traída. Vale. Entón, mira, con isto vai todo trituradiño, vai nos facer ahora despesante, ahora que simplemente que coza un minutiño ou dous, que asente todos os sabores, corregimos o punto de sal, estaría listo. Queres probar o garbanzo? Sí, veña, dame. Queres probar o garbanzo, se está ben cocido? No, o teu vai estar ben, que é do bote. No, sí, pero igual hai que chamar ao señor que o meteu no bote. Ah, é verdade, é verdade. Claro. Veña, segunda proba do ano. E se está ahora malo del que? Buah, flipo. A ver a quen lle reclamo. Non, está ben. Está rico, non? Claro, é un guisiño. Está moi rico, Pois veña, vai estar difícil, pero máis difícil vai ser convencer a Margarita. Vou ler xunta dela, veña, vamos co público. A ver que nos conta Margarita, a primeira convidada deste 2023. Vamos alá. Vamos a ver. A ver, Margarita, contame. Ai, Bueno, pois a como verdad... Ben. Mirando aí os cociñeiros... Está mirando para eles. Que están facendo aí, pois eso. Moita maxia, Un potaxe riquísimo. Eu digo-che unha cousa, realmente entra moi ben estes días, porque como fai frío, Claro. apetece, sabes, un potaxe ou así. Sí. Ao final vai, hasta Gerson te vai convencer co tema do shiitake, Pois igual, Eu creo que sí, Mira, vou facer unha cousa, vou falar con este rapaz que teño aquí ao lado, porque non sabes quen é. Pois non. Pero eu sí. Mira, moi ben. Fíxate. Hola. Hola, Que tal, como te chamas? Artai, Artai. A ver, quen és ti? o fillo de Gerson. Bueno, que me dis? És o fillo de Gerson? Sí. Sí? Sí. Pero teu pai ti crees que pode gañar ou...? Sí. Sí? Pero na casa cociña ben ou cociña Sí. mal? Sí, sempre cociña ben. Sí. El sabe, non? Sí. Mellor fabas entón que garbanzos. Sí. Prefires? Sí. Ou eres máis da hamburguesa? No. Come a ti hamburguesa si quieres. Come a ti a hamburguesa, di. Oiches, ti tamén eres defensor da fava como o teu pai? Sí. Esa fava é a mellor fava do mundo? Sí. Non hai fava mellor que esa? No. Oiches, esa fava é máis grande que o teu nariz, Sí. Sí que Y con sí. tú tamén. Que o meu tamén. Bueno, Artai, moitas gracias por vir a ver ao teu papá, vale? Disfruta que se porten ben os reis. Vale, ¿Qué igualmente. Nada. Nada, No. que traigan o que queiran. Sí. Moi ben, pois fai ben, que traigan o que queiran. Un aplauso para Artar, para Margarita e para toda a xente do Voltas co Prato que está vendonos... Que callo. Todas as tardes aquí na Galega. Ai, Xulio, casi tropezo de callo, Non me matei, non me matei de milagro. Bueno. Non, en serio, te digo. Creo que temos que repartir cartas, ti máis eu. Aí sí. Creo que sí. Pois veña, repartimos que o que sobra aquí son cartos. Sí, sobra, bueno, somos millonarios aquí, somos millonarios. Veña, por 50 euros, señoras e señores, xente da casa, quen cociña hoxe unha potaxe con chocos e grelos? Xulio mato. Xulio. Estás seguro? Xulio, si que hai Estás pon- seguro? Home. Estás seguro de que és ti? Como que acabo de facer. Ah, sí? Sí. Esto leva choco máis grelo, sí. Choco más grelo, más garabanzo, Oh. más verdurita, mira. É como recende, É como recende. É como espesou, É como espesou, ves? Oh, que maravilla. 664-483-419. Deixa vou empezar a A empatar. Aí está. Hola, que chulo. ¿Ves? Esto é un reconstituyente como Dios manda. Que gusto, que gusto. Esto despois o que sobre pode levalo de pacas. Sí. Non leva sempre gañetes. No, a verdade que non leva No, a nada. verdade que non no. leva nada. Quero sentir como van. Hola, vaya pavada. Pues mira, Tío, mira, esas pavadas son como os dedos gordos, da mão. Como a puños, como dicía como os outro. percebes, sí. Son enormes. Sí, nada, olle baixar un Que poquinho, necesitas darlle baixar? aquí un... Sí, Aí. Pa, canto lle baixamos? baixa os 6. Veña, vamos aí. Vale, agora teño aquí o pureciño das verduras coa que cociño as fabas. Ajá. Es decir, o porro, a cenoria e todo isto, Sí. que vou usar para darle un poquinho de textura. Vale.
aquí ao guisiño. Perfecto. E xa o temos. Allo porro, cebola, cenoura levaba tamén, Cenoura non? tamén. Moi ben. Ola, que pasada. Creo que temos que chamar a Margarita, Porque Margarita vaise derreter, Xaneiro fai frío, pero Margarita hoxe derrétese. Chamamos a Margarita. Levántate, Margarita, por favor. Vamos, logo. Ven por aquí. Vamos por aquí. Ven por aquí, colócate aquí, por favor, Margarita. Ben. Este é o sitio Sí. de probar. Aí está, Gerson Iglesias xa está. Bueno, O seu bueno. prato, ponte aquí, Gerson, por favor, con nós. Dous potaxes espectaculares. Qué rico esto, Dios Dous mío. potaxes que son maravillosos, reconstitutivos. Por un lado temos os garabanzos de Xulio con ese choco a caurelo e por outro lado temos as fabas con cogumelos, con shiitake. Correcto. Eu non é por nada a xente da casa, perdonada, porque non existe aínda esa televisión que cheira, esa televisión que ule. Porque hoxe aquí vamos morrer todos de placer, Margarita. Esto... No, Margarita, hoxe aquí... Uah, Verdad. vai probando, veña, vai probando. Margarita, vai dando. Vamos. Ai, ora. Esto era 50 euros, 50 euros, 50 euros, 50 euros, 50 euros. Vamos alá, creo que imos ata Paderne. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Con quen falo? con Belén. Belén de Paderne, que tal? Como estás? Muy bien. Como foi a entrada no 23? Pues ben. Sí. Dormiches Sí. o día 1 ou fixaches cousas? Traballei. Traballaches? Bueno, Sí. bueno. Hai xente que ten que traballar para que o resto Claro. estemos na casa, non? Exactamente. Bueno, Belén, pero eu vou intentar darche 50 euriños, vale, para que os disfrutes. Veña, vamos alá. Gracias. Quen cociñou hoxe unha potaxe con chocos e grelos? Julio Mato. Correcto, 50 euros que marchan para Belén de Paderne. Moi ben, maravilloso. Gracias. Bueno, Belén, disfruta moito do ano, disfruta da familia, que sexa un ano maravilloso. Igualmente para vos. Vale, veña, un bico. Otro para vos. Chao, gracias. Ai, Margarita, dá de mamá ao Gerson, Está mamá. esto riquísimo. Está rico, Non sabes que facer, verdad? Riquísimo. Bueno, pois chegou a Os hora da dous, verdade. collería os dous. Sí, pero non podes, Claro. non podes. Margarita de Begondo, chegou o momento da verdade. Os garabanzos ou as fabas ou os garabanzos. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? O potaxe está riquísimo, cos garbanzos, cos seus grelos, Ajá. pero as fabas, cos As fabas. cogumelos... Gerson Iglesias! Gañador da voltas co prato do día de hoxe. Na primeira, chegar a encher. Señor, que maravilla. Eso Bueno, Margarita. que maravilla, moitísimos parabéns. Pero Xulio tamén está moi rico. Gracias. Moi rico, Oiches, Xulio. o de Xulio estaba bo tamén. Moi rico. Sí. Moi rico. Bueno, Margarita, Riquísimo. pasáchelo ben. Moi ben, Disfrutaches. con esta comida, estes platos ricos, cociñeiros Nos- maravillosos. Nos encantados de que E estés que aquí con xente nós. se anime a vir tamén. Claro, que a xente se anime a vir, eso é o que lle quería dicir eu a xente, que chamade, por favor, vide, sabedes que tedes todas as recetas colgadas na nosa web, tamén no noso Instagram, @voltascoprato, e de aí, seguides colgando receitas, chamades, vides cando queirades e traedes as receitas que queirades. Nós estamos encantados de estar aquí todas as tardes cociñando con vos, e nada, que nos vemos mañá. Chao, queda un Hora Galega. Hasta logo. Chao.